camiñantes privades a Feira Franca.
O camiño ten comenzado. Os pasos que vos andades serán pegadas marcadas para outros. As portas que vos abrades xa nunca máis terán ferrollos. As vosas propias experiencias, en moitos casos, serán lenda. E como canso Ulises, buscades unha Ítaca na que atracar para descansar, para repousar as vosas cansas testas e poder así continuar o camiño, cruzar a ponte que o destino vos ten marcada. Ti, Nadia, que inspiras a miña alma, ven e marca o camiño que moitos teñen que seguir. Ven e marca no ceo a estrela que guía, a máis luminosa, para que nunca ninguén perda a senda. Entra atrás.